Bueno, pues Casal es muy importante la historia, que estamos contando es de estos mozos coruñeses, las irmandades, un hombre de acción, moita coraxe. Hay una foto diante da tumba de Murguía, están os da Academia, sendo presidente, Lugrís Freire. E acompañan a Lugrís diante da tumba de Murguía, que a temos no noso itinerario, os académicos, entre eles está Villar Ponte, de un Eladio Rodríguez González, e tal. En esa foto hai un tipo que se ve que non é académico, está así un pouco engruñadiño, e é Anxo Casal. A mí chama a atención como o furibundo, o nacionalista furibundo, acompañaba todas as iniciativas, todas as empresas, sostiñas. Por exemplo, a revista Nós. Pareceme moi ben que se fale de Ourense a propósito da revista Nós, pero a mí gustame dicir, Nós naceu na Coruña. Naceu incluso como cabeceira. Había un periódico, porque os nacionalistas necesitaban unha imprenta. Antes de fundar as súas imprentas, botaron mal das imprentas que xa había. E había un periódico na Coruña que se chamaba El Noroeste. E é no periódico El Noroeste onde hai un suplemento cultural. Ese suplemento cultural chamase Nós. E a cabeceira está debuxada por Castelao. E despois seguirá utilizando esa cabeceira. Así que Nós naceu na Coruña. E cando nace a revista Nós, nacen Ourense. Os primeiros números, da man de Vicente Risco, que é o director literario. Pero os tres números xa estaba arruinada Nós. E quen sostén Nós é Anxo Casal, que di, traede a para aquí. E non solamente Nós, sino todas as revistas, todos os números, todas as revistas periódicas. Tanto cando estea na Coruña, como cando estea en Santiago. E cando se crea o Seminario de Estudos Galegos, que publica os seminarios, os arquivos do seminario, é Casal. Casal sostén todas as empresas. E publica. E publica, e paga, É un editor que paga. Dice que o colega que vos puso en contacto comigo, Ernesto Vázquez Souza, que publicou con Do Barro un par de tochos sobre Casal, ¿no? E o ano que publicou foi declarado o libro do ano. Pois, entre outras cousas que ven aí, ven a correspondencia de Casal e chama a atención o detalle con que atende a todas estas cuestións. O sea que é unha figura fundamental do libro galego. É unha figura fundamental da política, porque é esa beta do nacionalismo tan esquecida, que non é un nacionalismo de dereitas e culturalista, é un nacionalismo político, partidario da intervención política, é íntimo de todos. E cando estea en Santiago vai ser íntimo dos mozos. Quen se cría nos talleres de Anxo Casal é Luís Seoane, que lle deixa fozar ali coas tintas e cos papéis, deixa de facer ensaios e tal, e atura, e quen asiste a todas as conversas. É onde cheira a tinta, onde toca os papéis, usa as guillotinas, e onde fai estarcidos. Luís Seoane, entre outros, é un gravador. E de onde lle venen eses estarcidos? Venen da imprenta. Utilizaba incluso papéis vellos, xa impresos, e se tiñan unhas coloracións, unhas estampacións en vermello, non as tiraba e volvía a imprimir encima. Isto é fundamental para entender a Seoane. E é fundamental porque, ademais, aínda que mataron a Anxo Casal no 36, Seoane salvou a pel en América, pois puido facer o que non se puido facer aquí. Así que hai unha conexión, está na base, é lerda a tradición impresora do século XIX, nacionalista. El inaugura a nacionalista, salvo Xaime Quintanilla, que se adiantou en Ferrol, e que pagou o mesmo precio que a él, porque sabedes que temos varios impresores mártires.
Jaime Quintanilla, fusilado, chegou a ser alcalde de Ferrol, Ánxel Casal, Camilo Díaz Baliño, o seu ilustrador, tamén outro, que sí, está na revista Nós, e é de Ourense, e está moi esquecido, e que foi fusilado, e que é Arturo Noguerón. Se tens alguna pregunta, contesto. En que editorial está editado o libro ese de Casal? Edicións do Castro. Na colección Documentos para a Historia Contemporánea, que aproveitando que acaba de falecer Díaz Pardo, tampouco está mal dicir que os que inventaron a expresión de memoria histórica, os que inventaron a expresión, xa, os que abriron a memoria histórica e os que chegaron a utilizar a propia expresión de memoria histórica foi Luís Xoane e Isaac Díaz Pardo. O Laboratorio de Formas de Galicia non é un laboratorio de pipetas e tubos. O Laboratorio de Formas de Galicia son Díaz Pardo e Luís Xoane dándolle a cabeciña para que? Para intentar recuperar a memoria que levaba o camiño todo de perderse co levantamento. E isto xa o fan en América, teñen que dar o salto para traelo aquí, traen os exiliados e non paran de fundar empresas e solamente coa edición coas edicións do Castro a colección Documentos para a Historia Contemporánea de Galicia. Pero ademais vou mostrar un dato, hai tal conexión que incluso pasan as máquinas. A imprenta de Andrés Martínez Salazar, a Biblioteca Gallega, que foi de que ainda existe, a Biblioteca da Bodega Galicia, utilizaba tipos dunha imprenta moi importante que había na Coruña, que era de Don Domingo Puga. Eses tipos pasaron, como xa vos dixen, a imprenta pasou a Eusenio Carré, que é o da famosa Cola Céltica. E teño entendido que non deberon de perderse todos os tipos e pasaron o seu fillo, Leandro Carré Alvarellos. E seguro que Casal non perdeu moitos deses tipos. E despois houbo na posguerra unha imprenta na Coruña, que foi a imprenta Moret, moi importante. Teño entendido, foron os primeiros libros de Edicións do Castro impresos en imprenta Moret, seguro que andaban por ali aqueles mesmos tipos. Seguimos utilizando Luís Xoane, mentras chegou aquí a Coruña, que quedaron os anos de vida, e seguimos utilizando Isaac Díaz Pardo. Así que a historia do libro galego, chegado hasta os mesmos tipos, hai unha continuidade total. Pido vos perdón por extenderme tanto neste mundo da impresión que me apaixona. Seguimos.